Ribeira aproba a reforma integral e a accesibilidade da Rúa Cristóbal Colón. No pleno ordinario do mes de febreiro aprobáronse ademais puntos como a desestimación do recurso de reposición sobre a liquidación do contrato de concesión de obra pública do estacionamento do Centenario. A Corporación Municipal de Ribeira aprobou por unanimidade a solicitude de subvención nominativa da Deputación da Coruña para a mellora da accesibilidade da Rúa Cristóbal Colón. O Concello reformará así unha das principais rúas de Ribeira para atallar a situación de deterioro do firme. Unha das principais rúas de Ribeira que está no centro urbano e que presenta un estado de deterioro bastante acuciante e, por tanto, tamén está afectando tamén negativamente a calidade de vida de todos os residentes. Para quen non coñeza, é a rúa que dá acceso dende a parte posterior da igrexa ata o cemiterio e, por tanto, como todos e todas coñecemos, presenta unha alta densidade de poboación. Buscarase ademais gañar amplitude para os peóns co ancheamento das beirarrúas e o plantado de árbores para dotar a zona de espazos verdes. Pretendemos, ademais, gañar amplitude nas beirarrúas con accesibilidade, tamén ca plantación de zonas verdes e de árbores, e iso permitirá, por unha banda, reducir gases contaminantes e despois tamén, por outra banda, mellorar a calidade de vida da propia poboación, porque está demostrado que as contornas máis amables tamén teñen un revulsivo no efecto económico. Estou seguro de que unha vez se conclúa esa actuación, a zona verase revalorizada, non só os propios pisos, senón tamén os baixos comerciais. Por outra banda, pretendemos garantir a seguridade nun barrio que, como ben digo, ten unha alta densidade de poboación. Contémplase a renovación de todos os servizos, é dicir, auga potable, saneamento, pavimentación, pero tamén o reforzo de iluminación en toda a estrada e, por tanto, os veciños e veciñas estou seguro de que van apreciar unha actuación deste calibre. Unha obra que suporá un investimento de case 268.000 euros, dos que a Deputación da Coruña asumirá o 80%. Melloraranse ademais servizos como a iluminación ou as tuberías do lugar, ademais de crear plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida. De pasar de actualmente que non hai ningún árbol a ter cerca de 20, aumentar o que son as aceras hasta casi 4 metros nunha marxen e os 2,5 na outra, mellorar en xeral todos os servicios, alumbrado, as tuberías, etc. Tamén a creación de plazas de mobilidade reducida que actualmente creo, se non estou equivocado, que non existen naquela zona. Unha moción aprobada grazas ademais aos votos favorables do Partido Popular de Ribeira, que salientaron a gran achega que fai a Deputación no Concello. A súa voceira afeou o alcalde, iso sí, non terá avisado da visita do presidente da entidade provincial. Que son accións, algunhas como a apertura esa do cementerio a Blanco Amor, é máis antigua, pero, dende logo, supuxeron un gran beneficio para todo o barrio. En definitiva, agardamos, dende logo, que este proxecto de casi 300.000 euros sexa unha realidade gracias á Deputación da Coruña, que teña ben atender este proxecto, como xa atendeu moitísimos outros, porque a min non me doen prendas en decilo, igual que me houbera gustado, xa aproveito a oportunidade, señor alcalde, de que me houbese avisado da visita do presidente da Deputación para poder estar aquí tamén agradecendo, como sempre fixemos. Outro dos puntos aprobados na sesión plenaria cos votos favorables de BNG, PSDG e Partido Barbanza Independente e os negativos de Partido Popular foi a desestimación do recurso de reposición alrededor da liquidación do contrato de obra pública para a empresa concesionaria da xestión do aparcadoiro do Centenario. Fixemos un proxecto para avaliar cales son as deficiencias técnicas desa infraestructura, basicamente porque ao longo deses últimos anos a empresa non estaba facendo o mantemento axeitado e non estaba prestando un servizo adecuado aos intereses da veciñanza e tamén como correspondería como concesionaria. Un proxecto que ascendía prácticamente a 900.000 euros. Tamén no ano 2024 xa licitamos e axudicamos o servizo de conserxería que permitiu abrir o aparcadoiro do Centenario dende o 1 de agosto ás 24 horas do día os 365 días da semana. Por tanto, agora mesmo temos un aparcadoiro o máis barato, de toda a comarca da Barbanza, un dos máis baratos de todo o país, pero ademais temos persoal atendendo durante as 24 horas